O Concello de Cambados faise coa titularidade do Pombal. A zona deportiva era ata o momento de Costas do Estado. Logo de anos de trámites, este martes escenificouse a entrega ao municipio dunha superficie de 41.000 metros cadrados. Trátase da maior adquisición da historia recente de Cambados. Que tal, saúdos? A Xunta construirá arredor de 40 vivendas públicas para menores de 36 anos en Sanxenxo. Un acordo que chega tras pechar a cesión da parcela da Rúa das Cunchas ata o de agora de propiedade municipal. Estas novas vivendas de promoción pública sumaránse ás 25 que o goberno galego ten previsto construir en Noalla, noutra parcela cedida polo Concello. O PP de Noia destaca os máis de 6,5 millóns de euros que deixaron proxectados durante o seu mandato. Acusan o actual goberno de querer apropiarse da súa xestión. Unións Agrarias oponse a que na denominación de orixe Rías Baixas se reduza o rendemento por hectárea aos viticultores. O sindicato rexeita a proposta que plantexa baixar dos 12.000 aos 10.000 os kilos por hectárea. Creen que a proposta se debe a problemas na xestión do stock dun número reducido de adegas e que só vai prexudicar os viticultores. A ruta de petiscos máis lambona das Rías Baixas está no Grove. Nace Pincha 12, unha iniciativa na que están a participar 6 locais mecos con orixinais sobremesas para acompañar, por exemplo, cun café. Este novo itinerario forma parte do xa clásico Pincha no Grove, unha proposta que tamén está en marcha nestes momentos na que mandan os pinchos salgados e que vai xa pola súa sexta edición. En Ribeira acolleu a presentación da Vuelta Feminina. Destacadas figuras do ciclismo e autoridades deronse cita na gala na que se deu a coñecer o percorrido composto por 7 etapas. Asuntos que ampliamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. E antes de nada, detido en Pontevedra un home tras agredir e ameazar cun coitelo á súa parella. Os feitos producíronse este pasado domingo, arredor das 8 menos cuarto da mañá. A policía local recibiu a alerta de que nun domicilio da cidade se estaba a producir unha forte discusión. De feito, os axentes puideron escoitar dende o exterior como un home profería berros, insultos e ameazas no interior da vivenda, mentres que a muller manifestaba a súa intención de avisar á policía. Tras chamar á porta, os axentes foron recibidos pola nai da víctima. As dúas mulleres comentaron que o home chegara de festa e puxérase a xogar a videoconsola. A muller pediulle que parase porque quería dormir e, ao non conseguir que cesase o ruido, decidiu esconderlle o aparello. Foi nese momento cando o home reaccionou de forma violenta, propinándolle á víctima patadas na cara e no costado, golpeándolle a cabeza e chegando a proferir ameazas cun coitelo. Durante a inspección, a policía atopou o presunto agresor sangrando pola man dereita, unha ferida que se provocara el mesmo cando rompeu o pao dunha vasoira, segundo relatou a vítima. O agresor foi detido por un presunto delito de violencia machista para a súa posta a disposición xudicial e a vítima foi trasladada a un centro sanitario para ser atendida das lesións. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son víctimas da violencia machista, o 016, un número de balde que non deixa pegada na factura, pero que sí que é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. Víamolo na portada do informativo. O Concello de Cambados faise coa titularidade do Pombal. A zona deportiva era ata o momento de Costas do Estado. Estaba en precario dende 2021, o que impedía acometer reformas nesas instalacións. Logo de anos de trámites, este martes escenificouse a entrega ao municipio dunha superficie de 41.000 metros cadrados. Trátase da maior adquisición da historia recente de Cambados. A partir de aquí, o Concello avanza a actuacións de mellora inminentes. Hoxe é un día histórico para Cambados porque vimos de recibir a acta de cesión definitiva dos terreos do complexo polideportivo do Pombal. Así define o alcalde cambadés o traspaso da titularidade da zona do Pombal ao Concello. Logo de anos de trámites, hoxe culminou a cesión desta área por parte de Costas do Estado ao municipio. Son máis de 41.000 metros cuadrados de superficie que non eran titularidade do Concello, sino que eran de Costas, e tras un longo proceso iniciado no 2022, que culmina agora,
primeiro con Costas do Estado para a súa desafectación tras múltiples reunións en Pontevedra coa demarcación provincial, en Madrid, coa Dirección Xeral de Costas e despois, unha vez desafectado por Costas, tamén coa Dirección Xeral de Patrimonio e gracias, teño que dicilo, á colaboración da subdelegación do Goberno en Pontevedra, pois logramos que estes terreos por fin pasen a ser titularidade do Concello, é dicir, pasen a ser de todos os veciños e veciñas de Cambados. As instalacións deportivas construíronse no Pombal en base a unha concesión de 1991 e que caducou en 2021. Dende aquela estaba en precario, que impedía ao Concello acometer reformas de calado nestas instalacións. Agora, co último trámite superado, o Goberno local avanza actuacións de mellora. Agora sí, agora os terreos son nosos, agora podemos comezar a facer obras, por exemplo, a primeira que imos facer vai ser a sustitución da cuberta do pabillón polideportivo, para continuar tamén con outras obras como a reforma do tapete do campo de fútbol de atrás ou mesmo a licitación do contrato da piscina municipal que se atopa prorrogada dende que finalizou e non podendo renovalo por non ter a titularidade dos terreos. A Concelleira de Deportes de Cambados celebra este logro pensando no beneficio das entidades e clubes deportivos que desenvolven a súa actividade no Pombal. É unha grandísima victoria para todos os cidadáns cambadeses, pero sobre todo para os clubes deportistas que estaban utilizando esas instalacións, que somos plenamente conscientes de que pois carecían de un mantemento e de unhas reformas moi necesarias e que a partir de agora pois empezaremos a cometer pouquiño a pouco. O Goberno Central está a destinar 12 millóns de euros á reparación das estradas do Estado na provincia de Pontevedra. Son actuacións que se están a executar xa nestes momentos, logo dos temporais deste inverno que deixaron cuantiosos danos na rede viaria. Unha desas estradas onde se están a levar a cabo obras de emerxencia é a N640 o seu paso por Cuntis. Ali estivo este martes o delegado do Goberno en Galicia. Neste caso vanse destinar 650.000 euros para a mellora dunha vía pola que circulan o día máis de 7.300 vehículos. Pedro Blanco lembrou que estas obras de emerxencia son independentes do proxecto de asfaltado integral da N640 o seu paso polo Concello de Cuntis, valorado en máis de 12 millóns de euros, no que o Ministerio de Transportes está a traballar e que contan con executar tamén este mesmo ano. Sobre estas actuacións de emerxencia logo de inverno, o delegado explicou que este investimento extraordinario permitirá actuar en máis de 40 treitos das estradas da provincia. Levamos moito tempo loitando porque estes traballos se fagan. É verdade que este inverno foi un inverno moi duro de máis de 4 meses que retrasaron estes traballos e, como ben digo, nós loitamos desde o ano 2023 por unha reforma xeral da Nacional 640. Foi no ano que ali nos reunimos ca Secretaría de Estado de Carreteras para que impulsar esa reforma. No caso de Cuntis, efectivamente, pois a partir das demandas do alcalde, esa reparación vais a facer integral de toda a Nacional 640, pero neste caso en concreto, neste tramo en concreto, era moi preciso porque os desperfectos, é dicir, que despois dos temporais había deixado na propia vía, afectaban á propia seguridade e á propia confortabilidade dela. Por lo tanto, insisto, xa estamos vendo que se está traballando e o mesmo que está traballando aquí está traballando no resto das 4 provincias. A Xunta construirá alrededor de 40 vivendas públicas para menores de 36 anos no Concello de Sanxenxo, un acordo que chega tras pechar a cesión da parcela da Rúa das Cunchas, que ata o de agora era de propiedade municipal. Estas novas vivendas de promoción pública sumaránse ás 25 que o Goberno galego ten previsto construir en Noalla, noutra parcela cedida polo Concello. Sanxenxo contará con 40 novas vivendas públicas na Rúa das Cunchas en pleno núcleo urbano da vila e preto da praia de Silgar. E o trato que o Concello pechou coa Xunta de Galicia tras acordar a cesión da parcela. É un día histórico, eu quero agradecer á Xunta de Galicia e á Conselleira de Vivenda o que acabamos de acordar hoxe, é que é a cesión de un solar na vila de Sanxenxo, no centro, a 40 metros da praia, unha praia emblemática, unha das praias emblemáticas urbanas máis importantes de España, máis reconocida polo menos. Hoxe o alcalde mantivo unha reunión en Santiago coa Conselleira de Vivenda na que abordaron os detalles do acordo. Os futuros fogares estarán destinados ao alugueiro accesible para menores de 36 anos. Nos vindeiros días asinarase a cesión e a Xunta licitará o antes posible a redacción deste proxecto. Para veciños do Concello de Sanxenxo que sexan menores de 36 anos ou tamén aqueles traballadores que traballan en Sanxenxo e que queran quedarse a vivir no Concello de Sanxenxo. A parcela que acollerá estas novas vivendas é solo dotacional de titularidade municipal, pero a construción será posible grazas ao cambio da normativa aprobada este ano.
Teño que dicir que é gracias á modificación normativa que fixemos, se trata dun solo dotacional, actualmente de titularidade do Concello, ubicado nunha zona espectacular, a Rúa das Cunchas, moi pretiño da praia da Silgar, que todo o mundo coñecedes. Un solo dotacional que, con canto de querer axilizar, facilitar a construción de vivenda protexida, na modificación normativa que fixemos e que entrou en vigor xa este 1 de xaneiro, poderase construir vivenda protexida con calificación permanente en solos dotacionais. O Goberno de Sanxenxo levou a pleno pasado mes de outubro o cambio de cualificación do solar das Cunchas de zona verde a equipamento público. No seu momento, o Executivo asegurara que o obxectivo era que a finca expropiada á familia Rocafort puidera beneficiar os veciños, despois de que o Concello tivera que pagar os 13 millóns de euros fixados polos tribunais. Con isto que estamos a facer é corrixir un erro que ven do pasado nunha zona tan bonita, e que nos anos 70 pois, é un erro que lle saleu moi caro aos veciños de Sanxenxo, e con isto aminoramos o que é pois, ese gasto todo que fixemos, e polo menos temos a satisfacción de que os veciños de Sanxenxo van a poder disfrutar dese erro que se cometeu no ano 70. Estas 40 vivendas sumaránse ás 25 que a Xunta proxecta en Noalla, noutra parcela cedida polo Concello. Neste caso, xa está en licitación a redacción deste proxecto, dirección de obra e a construción destes fogares por un orzamento de case 6,8 millóns de euros. O prazo de presentación de ofertas remata o 29 de abril. E o Concello de Pontevedra autoriza a demolición dunha vivenda en ruínas na rúa Alfonso X o Sabio. A actuación permitirá desbloquear a urbanización desta contorna. A edificación afectada presentaba un risco estructural importante e tamén unha falta de condicións mínimas de habitabilidade e salubridade, segundo explican dende o goberno local. Tras varios requirimentos desatendidos e unha orde de execución ditada no ano 2020, a propiedade que solicitou a licenza o pasado 20 de xuño de 2025 procederá agora a realizar unha demolición controlada. Os traballos, que contan cun orzamento de máis de 21.000 euros, incluirán a limpeza completa da parcela e a retirada de materiais con amianto. A toda agora, os propietarios de inmobles nesta localización atopábanse cun problema que paralizaba calquera edificabilidade. Con todo, a raíz de dúas consultas urbanísticas solicitadas para esta zona, a Comisión de Urbanismo aprobou o pasado 4 de novembro de 2025 un novo criterio interpretativo para desbloquear a situación destas parcelas. Grazas a isto, permítese a construción de novos edificios a ambos lados da vía, que poderán contar con planta baixa comercial, 4 alturas e aproveitamento baixo cuberta. Presentan un proxecto de demolición que é o que se lle concedeu licenza a pasada semana. Este proxecto de demolición controlada inclúe a retirada de materiais con contido que poida haber seguramente de amianto, así como a limpeza completa da parcela, nivelación e colocación dun peche perimetral de seguridade. O PP de Noia reivindica a súa xestión e acusa o actual goberno de querer apropiarse daqueles proxectos encamiñados e mesmo con financiamento aprobado. Santiago Freire cifra en máis de 6,5 millóns de euros as obras en execución ou próximas a iniciarse froito da xestión do pasado executivo. Os populares noieses compareceron esta mañá para facer un balance da situación municipal 7 meses despois da moción de censura. O voceiro do PP, Santiago Freire, incide na incapacidade do actual executivo para xestionar novos proxectos, apropiándose das actuacións herdadas do anterior goberno, cifradas en máis de 6,5 millóns de euros. Que prácticamente a totalidade do que levan feito ata o de agora son proxectos que viñan de xestións conqueridas por o anterior goberno. Estamos a falar de investimentos por valor de máis de 6,5 millóns de euros. Entre os proxectos xa executados destacan numerosas obras de pavimentación e saneamento, a reparación integral do Coliseo Noela, o ascensor da Casa da Cultura ou as obras da Factoría da Mocidade, entre outras. As obras da Factoría da Mocidade, obras que, por certo, están paradas, obras que nós deixamos conqueridas, licitadas e axudicadas. Estamos a falar de un investimento de 500.000 euros que deixamos axudicado, que iniciaron eses traballos, pero neste momento os teñen suspendidos ou parados porque entendemos que se pon
unha dificultade ao proxecto que nós tiñamos xestionado para a construción do centro de día nese mesmo núcleo. Santiago Freire reivindicou tamén os importantes investimentos conseguidos baixo o seu mandato para a mellora da estación de tratamento de auga potable e a reparación da depuradora de Barro. As obras de mellora da depuradora de Abruñeiras en Barro, unhas obras que supoñen un investimento de 3 millóns de euros que foron xestionadas baixo os gobernos do Partido Popular, encabezados por quen lle fala. Neste momento leváronse a cabo tamén unha serie de actuacións de mellora na estación de tratamento da auga potable que supuxeron un investimento entre a obra asumida por parte da Xunta de Galicia e os investimentos que fixo o propio Concello de Noia, pois supuxo un investimento de 1,5 millón de euros que estaban rematadas cando nos deixamos o goberno. Os populares aluden tamén a outros proxectos que se executarán nos próximos meses por valor de 230.000 euros, como as beirarrúas diante do casino, a pavimentación dos accesos ao Colexio da Barquiña ou a humanización de varias rúas. E saiban tamén que a Consellería do Mar ampliará a capacidade de atraque no peirao de Portosín cun novo pantalán que dará cabida a 17 barcos. Así lo anunciou a titular deste departamento, Marta Villaverde, o alcalde da localidade, Luis Oujo, nunha xuntanza de traballo que mantiveron en Santiago. A actuación cun orzamento de máis de 2 millóns de euros será financiada a través do Fondo Europeo Marítimo de Pesca e Acuicultura cunha achega do 70% do importe. A obra incluirá a construción dunha plataforma flotante de formigón e un dique que servirá de refuxio para as embarcacións que operan neste peirao. A nova instalación situarase na zona na que se sitúa a nave de redes, polo que se acometerá tamén a súa dragaxe. O alcalde aproveitou o encontro para trasladarlle á conselleira outras necesidades en materia portuaria, entre as que figurou a necesidade de acometer canto antes o acondicionamento da nave de redeiras en Porto do Son, para mellorar as condicións de traballo dos profesionais deste sector. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, marcharemos ata o Grove para coñecer a ruta de petiscos máis lambona das Rías Baixas. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Executivo de Ribeira saca a licitación a remodelación da fachada litoral do Paseo das Carolinas e a accesibilidade á praia de Coroso. Con esta actuación, o Concello dá un paso importante no desenvolvemento do seu plan de sostibilidade turística en destino. Ribeira saca a licitación a remodelación da fachada litoral do Paseo das Carolinas e a mellora da accesibilidade á praia de Coroso. Segundo informaron fontes municipais, a finalidade desta actuación non é outra que mellorar a integración ambiental e paisaxística desta zona da cidade. Entre os traballos que se realizarán figuran a construción dunha rampla accesible para a praia e unha nova zona deportiva, procedendo tamén á sustitución das barandas actuais por bancos continuos de pedra que permitirán unha maior integración co entorno. Un proxecto que vai a renovar toda a zona que vai pois desde máis ou menos a parte de Lajareu, coñecida como Lajareu, pois hasta a placiña onde se atopa a exposición de ADG. Polo tanto, renovaremos todo o que é pois esa balaustrada que se atopa en bastante mal estado, poñeremos un banco corrido tamén para que a xente poida disfrutar das vistas que nos dá a nosa praia urbana de Coroso e na zona, pois aquela zona que está diante de Lajareu, como digo, contará pois cunha pista de baloncesto e contará tamén pois cun parque de calistenia. Así poderemos ter unha zona de esparcimento, de ocio, de deporte para toda a xente que inicia ou sigue ese paseo tan transitado de Coroso, que poidan ter pois outra alternativa tamén de exercicio e, como non, tamén para mellorar un entorno que creo que o merece e que nestes momentos pois non está como debera estar. O orzamento da licitación desta obra supera os 170.000 euros, financiados a través dun convenio entre a Axencia de Turismo de Galicia e o Concello para a execución do Plan de Sostenibilidade Turística en Destino, con fondos Next Generation. As empresas interesadas en facerse con esta actuación deberán presentar as súas ofertas a través do sistema de licitación electrónica da Xunta de Galicia antes do vindeiro 23 de marzo. O prazo de execución das obras será dun mes e medio dende a formalización do contrato.
Seguimos en Ribeira, a Consellería de Sanidade saca a licitación tamén por un importe de preto de 650.000 euros o servizo de alimentación a pacientes e persoal de garda do Hospital do Barbanza. O novo contrato incluirá tamén a concesión da cafetería comedor dese centro hospitalario. Segundo recolle o prego de condición, serán ao redor duns 91.000 servizos anuais de almorzo, comida, merenda e cea, cunha media ao mes de algo máis de 7.600 menús, o que haberá que sumar os de persoal do propio hospital que tamén estarán incluídos. O contrato terá unha duración inicial dun ano coa previsión de que entre en vigor a partir do vindeiro 1 de xuño, cabendo a posibilidade de prorrogalo ata un máximo de 3 anos. As empresas interesadas terán de prazo ata o 6 de abril para presentar as súas ofertas. E o alcalde de Boiro retomará este mes de marzo os seus encontros coa veciñanza a través do programa Un Café co Alcalde. A través desta iniciativa que o goberno local xa desenvolveu en anos anteriores, o que se persegue é que os veciños de cada parroquia poidan expoñerlle ao rexedor as súas principais demandas e necesidades. Está previsto que se fagan 2 xuntanzas por mes para así poder visitar todas as parroquias antes do verán. A primeira delas será este xoves, 12 de marzo, ás 8 da tarde en Moimenta, na Casa dos Veciños. Máis asuntos. Unións Agrarias oponse a que na denominación de orixe Rías Baixas se reduza o rendemento por hectárea aos viticultores. O sindicato rexeita a proposta que plantexa baixar dos 12.000 aos 10.000 os kilos por hectárea. Creen que a proposta se debe a problemas na xestión do stock dun número reducido de adegas e que iso vai prexudicar aos viticultores. A intención de Unións Agrarias é evitar que a medida se leve a pleno e adiantan que de facerse tomarán medidas. Unións Agrarias oponse frontalmente a rebaixar o rendemento por hectárea na denominación de orixe Rías Baixas. Mais de 3.600 viticultores están na zona do Salnés. Cando analizamos os datos vemos que eses 3.600 produtores apenas teñen unha hectárea de media de produción. Polo tanto, no mellor dos casos, e nuns precios razonables, estaríamos falando duns ingresos brutos de 24.000 euros. Quitamos os costes de produción, estamos falando que a 100% desos viticultores están lonxe do salario mínimo interprofesional. Actualmente o Consello Regulador recolle unha produción máxima de 12.000 kilos por hectárea. Tamén existe a posibilidade de incrementala ata un 25% en anos de moita produción. Pero a proposta que hai sobre a mesa quere reducila ata os 10.000 kilos. Nadie pode vivir por debaixo de coste de produción, porque senón ten que ir a outra cousa. E temos unha riqueza en Rías Baixas, moito máis no Salnés, pero en Rías Baixas, que podemos acabar con ela. Estamos falando de moitas familias, 5.000 familias aproximadamente, en todo ou en parte viven do viño. Dende o sindicato destacan que a evolución dos mercados para Rías Baixas, segundo datos do Consello Regulador, é positiva. Na última década as vendas medraron un 16,5% ata os 26,7 millóns de litros en 2025. En canto ás exportacións, superaron os 8,6 millóns de litros. Chámese cooperativas, pagaron a uva un 30% máis que as outras bodegas e resulta que necesitan todas as uvas que poda haber. Non teñen o problema ese de excedente. E, polo tanto, que nos están de algún xeito trasladando, socializando e a mala xestión das bodegas que podan ter algún viño sin vender. O primeiro paso de Unións Agrarias será mandar un burofax ao Consello Regulador para coñecer a orixe da proposta e o informe técnico que a fundamenta. Tamén queren coñecer o estado do plan de crecemento ordenado previsto para DO. Que vai contar co rechazo da inmensa maioría, do 100%, dos viticultores que venden uvas. Probablemente poda ter o apoio de algún viticultor que se disfraza de bodegueiro, porque non hai razóns económicas, técnicas, nin de calidad para podelo cuestionar. E sobre todo porque temos que ser conscientes que si lle cuestionamos a viabilidade a esos 3.600 viticultores, a denominación de orixen deixa de existir. A intención do sindicato é impedir que a proposta de reducir os copos se inclúa na orde do día do vindeiro pleno que previsiblemente se convocará para o 27 de marzo. Tamén iniciaron unha rolda de encontros informativos cos viticultores para darlles a coñecer esta proposta. Por unha parte, abocar a que vaya moito máis viño a esa elaboración fora da etiqueta, fora da marca, pero sobre todo abastece o que é o mercado negro. Unha persona que ten 8.000 euros de ingresos
non lle podemos pedir que tire 4.000 euros porque está fora de cupo. E terminará os vendendo en negro, que é o que buscan moitos destas bodegas. Compralo sobre a uva a 2 euros, pero cómprase toda a 30 céntimos. Unións Agrarias quere buscar tamén o apoio dos concellos cuxos territorios forman parte da denominación de orixe. Pedirán que leven os seus plenos mocións rexeitando este recorte. E falamos tamén das axudas ao emprendemento e ao cooperativismo por parte da Xunta. Está aberta a convocatoria do programa APROL de Economía Social pro apoio ás sociedades cooperativas. Na nosa contorna, unha das cooperativas que xa se acolleu a esta liña de axudas é o Ximnasio Terra en Cambados. Ali estivo este martes o delegado da Xunta en Pontevedra, que recoñeceu a dificultade de emprender e os riscos de poñer en marcha un proxecto novo. Pro acompañamento neses primeiros pasos, dixo o delegado, serven estas achegas a prol do cooperativismo, apostando por un modelo económico centrado nas persoas e no impacto social. A través do programa APROL de Economía Social, que é precisamente para axudar as cooperativas a que se monten ou contraten personal, pois acadar unha subvención que neste momento ademais está aberta o programa para o ano 2026. Sobre todo nos ayudó muchísimo cuando hicimos esta reforma y toda la inversión en material, que al final, como hemos dicho ahora, pues el material deportivo y fitness no es muy barato y entonces hemos tenido que invertir pues bastante. Todo el suelo técnico, las máquinas, las bicis, las mancuernas, hubo al final unas reformas en los vestuarios. Y todo esto al final pues es una inversión que hemos podido amparar gracias al programa PROL. A ruta de petiscos máis lambona das Rías Baixas está no Grove. Nace Pincha 12, unha iniciativa na que están a participar 6 locais mecos con orixinais sobremesas para acompañar un café. Este novo itinerario 12 forma parte do xa clásico Pincha no Grove, unha proposta que tamén está en marcha nestes momentos na que mandan os pinchos salgados e que vai xa pola súa sexta edición. Se vostedes son de 12 ou de Salgado, teñen ata o 22 de marzo para chegarse ao Grove para saborear esta proposta. Algo a recende ben no Grove son as propostas do Pincha 12, a nova ruta de petiscos que organizan na vila a base de sobremesas para degustar o almorzo ou merenda. Tanto os locais como o público están moi contentos porque se estrena a novedade, está con moitas ganas e ilusión. A iniciativa impulsada por Aprometur acaba de nacer coa implicación de 6 locais. Hai variedade nas 6 pastelerías, pois os estilos son diferentes, todo está moi bos, a presentación está moi traballadas, entonces todos encantados, a verdad. Para comezar, metémonos na cociña dun dos establecementos participantes. Aquí están ultimando a súa proposta, unha sopa fría de chocolate branco con marmelada de froitos vermellos e torrada de brioche caramelizada. Nosa proposta é que se mezcle todo o chocolate blanco coa mermelada para que se note o dulce do chocolate máis os ácidos da mermelada e así poder comer o brioche. Tamén temos a opción de sin gluten. Judith ponlle moito cariño a súa tapa 12, non é para menos. A resposta do público está sendo inmellorable. Moi ben. Sí, a xente colleuno moi ben, gustoulle moito a idea. Marchamos agora cara a outro local. Nesta outra cociña andan a voltas coa súa proposta. É un brownie, non o típico, leva frambuesa polo medio, crema de pistacho, unhas falsas palomitas de noz, petacetas, que lle dá un puntiño moi gracioso que está gustando bastante, a verdad. Durante a nosa visita atopamos varias mesas nas que están a degustar esta tapa. Pois moi ben, a verdad. Non sabíamos como iba a ser a primeira vez que se facía, a verdad que moi ben, moi ben. A xente responde moi ben. Nestes primeiros días a ruta está a despertar moito interese entre a veciñanza máis larpeira, un xeito ademais de dar a coñecer os locais e amosar ao público todo o que poden ofrecer. Que a xente se mova, conozca diferentes locais, aparte dos que suele ir, e incluso xente de fora, pois moitos que son novos os descubren, tantos comuns como outros se acaban convertindo en clientes. Porque polo que nos contan, propostas como esta traen xente á vila. Vese movimento no Grove, que eso é a que nos gusta a nos, que a xente se mova polo Grove, sabes, ver as calles cheas de xente, que non só sea en Semana Santa. É a temporada perfecta para que se anime, para que veña xente de fora, para que pois nos que nos costa un pouquiño
esta temporada arrancar, ver máis movimento, dache un puntiño de forza, o sea que moi ben. Ademais de Torrade e Sublime, na ruta participan Metropol, Romeo, Campaña e Galaico Portugués. A proposta, ademais, ten premios para a clientela. Pódese optar xa a eles votando por un único local, pero, ollo, se completamos a ruta, optaremos a mellores premios. Todo o mundo pode ter premio, todo o mundo pode votar, cantos máis votos, máis opcións, coas pinchoguías completas hai regalos interesantes. De forma paralela está en marcha a sexta edición de Pincha no Grove, proposta centrada nos petiscos salgados. O formato original de Pincho Salgado, pois, unha vez máis, cada ano se supera, aínda que pasan anos entre unha edición e outra, por desgracia, pero cando se consigue facer se supera o anterior e este fin de semana pasado foi espectacular. Abarrotados os locais. Sumando 12 salgados, 18 petiscos que poderemos saborear ata o 22 de marzo nos locais do Grove. Máis cousas, a Lonxa de Ribeira acolleu este martes o primeiro dos talleres do programa educativo Capitán Mareas. Trátase dunha iniciativa promovida por Vegal Seroski para dar a coñecer a actividade do sector pesqueiro e fomentar o consumo de peixe entre os máis pequenos. O Capitán Mareas recalaba esta mañá na Lonxa de Ribeira, onde daba comezo este programa educativo promovido por Vegal Saeroski. Ata o mes de maio impartiránse 24 talleres como este en 13 lonxas de Galicia e Asturias, co obxectivo de fomentar o consumo de produtos do mar entre as novas xeracións. A segunda edición deste programa Capitán Mareas, que empezamos o ano pasado, que comentaba antes que a conselleira, que é o dos programas que máis ilusión nos fai de todos os que temos este tipo na compañía, primeiro porque atendemos a xente nova, enseñámoslles como se pesca, enseñámoslles como chega o produto á lonxa, como se prepara para nosos supermercados, para o Seroski e a familia, e logo enseñámoslles a cociñalo, non? A idea de que poidan contarlles aos pais, darlles algunha receita tamén de como se pode cociñar o peixe. Todo isto dentro do contexto, lógicamente, de hábitos saludables. O ano pasado fixemos 12 talleres. Este ano doblamos apuestas, van a ser 24 talleres en 13 lonxas de Galicia e algunha de Asturias. Empezamos aquí en Ribeira con tres sesións que imos ter aquí nesta lonxa, que tamén nos acolle. A conselleira do Mar participou no acto de apertura do programa, que conta coa colaboración dos grupos de acción local pesqueira. Este tipo de iniciativas onde se fai a promoción para a xente máis cativa, que ao final son os futuros consumidores, enseñarlles hoxe como se vende o peixe nunha lonxa, como se realiza esa venda e a cantidade de produtos do mar, a variedade tan inmensa que temos en Galicia destes produtos. Este tipo de iniciativas está moi ben por ese motivo, por o tema de que conozcan, de que sepan que tipo de artes se usan para coller o peixe, e o máis importante, o consumo. Que sepan como cos xogos que se van realizar e todo eso, que sepan que tipo de peixe é o que van a comer, como se pode utilizar, con que se pode mezclar, e sobre todo que o consuman, que cada vez hai menos consumo de peixe, é importante que se dé a ver o produto e que se consuma cada vez máis. Nesta primeira sesión foron os escolares do Ceipo Grupo os que tiveron ocasión de coñecer máis a fondo a actividade que desenvolven na rula, aprendendo tamén a diferenciar as distintas especies de peixe e a importancia de incorporalo á súa dieta. E o Auditorio de Ribeira acolleu o acto de presentación da Volta Ciclista a España Feminina 2026. A proba, que arrancará o domingo 3 de maio, terá a Galicia como gran protagonista. O Auditorio de Ribeira quedouse pequeno para o acto de presentación da Volta Ciclista a España Feminina. A ela asistiron numerosas autoridades, non só da comarca, senón tamén de fora dela, dada a repercusión da mesma, como é o caso do conselleiro da Presidencia, Diego Calvo, e os presidentes das deputacións da Coruña, Ourense e Pontevedra, Valentín González Formoso, Luís Menor e Luís López, respectivamente. Tamén estiveron presentes o director de Turismo de Galicia, Xosé Merelles, e o subdelegado do Goberno na Coruña, Julia Valde, así como tamén o secretario xeral para o Deporte, Roberto García. A alcaldesa María San Pedro quixo agradecer a elección de Ribeira como sede para esta gala de presentación, coincidindo ademais coa programación do 8M, na que Ribeira rendeu homenaxe ás súas deportistas. Nosotros este año el 8M lo dedicamos, fíjate qué casualidad, a poner en valor, a homenajear a las mujeres deportistas, que en Ribeira hay muchas y muy buenas. Las mujeres de Ribeira somos mujeres de carácter y nada se nos pone por delante, por lo tanto, a todas esas mujeres del deporte riberense hemos homenajeado estos últimos días y por lo tanto que la Vuelta Femenina del Carrefour haya venido hoy aquí es el punto y final a una semana maravillosa.
Na presentación, Diego Calvo destacou a forte tradición ciclista de Galicia e a celebración doutras probas consolidadas, como é o caso do Gran Camiño. Es verdad que en Galicia se respira ciclismo por los cuatro costados, ¿no? Hay gente continuamente practicando ciclismo en nuestras carreteras y además cada vez que hay una prueba ciclista pues podemos comprobar cómo la población y la gente en todos los ayuntamientos se vuelca para poder animar y ver a los ciclistas, ¿no? Y eso nos llena de orgullo. Tenemos 3 de los mejores equipos españoles élite sub-23, tenemos una participación de la Vuelta en los últimos años, ha estado en más de 20 ocasiones en Galicia, esas 4 etapas en el 21, en fin, tenemos el Gran Camiño con su 5ª edición este año. En definitiva, yo creo que aquí se respira ciclismo por todos los lados. No acto deronse a coñecer tamén os percorridos desta volta, na que Galicia terá un especial protagonismo. Arrancará o domingo 3 en Marín e terá un total de 7 etapas, 4 delas na nosa comunidade. Buscamos que la carrera sea emocionante. Todos vemos que a todo el mundo le gusta la montaña, ¿no? Le gustan las llegadas en alto, le gusta el espectáculo y sobre todo que la carrera vaya un poquito ajustada para el final. Aquí hemos buscado un terreno muy sinuoso al principio, donde haya un desgaste y sobre todo llegue la carrera lo más ajustada posible para que en las cumbres de Asturias se desenvolva la general. E así rematamos, pero continuamos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado o programa de entrevistas Falemos. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.